Saúdos, benvidos. Filmei Paxaros voando é un dos traballos documentais que está nominado aos Premios Mestre Mateo, un traballo que ten ademais unha fonda pegada a Ourensá. Con nós temos a súa directora, Celtia Outeiriño. Benvida, Celtia. Hola, que tal, Laura? Vamos a comezar polo principio e é saber como nace e de onde ven ese Filmei Paxaros voando. Pois, a ver, a película comecei a desenvolvela, a pensala, hai xa bastantes anos, no 2018, eu levo 20 anos vivindo en Barcelona, marchei a estudar e quedei ali, pero sempre dixen que voltaría, pero non voltara. Acababa de cumplir 40 anos e tiña moita sensación de desarraigo cara a miña terra e cara a miña familia. Entón, con todo iso, pois decidín facer un filme que exploraba na biografía familiar, persoal, e quería buscar pois na figura do meu tío, Antonio Outeiriño, un artesán textil galeguista ourensán que viviu intensamente nos anos 80. Entón eu me identificaba moito con el pois polo seu entusiasmo creativo, pola súa ideoloxía, porque pola súa maneira de vivir, que sempre foi unha persoa moi ceibe. En cambio, eu non quería como parecerme nada a miña nai, que pois representaba uns valores máis tradicionais, máis conservadores, e co que eu tiña unha relación un pouco difícil, non? Entón, o que ocorreu, e que se ve na película, é que eu, buscando o meu tío Antonio, atopeime ca miña nai Socorro, que ocupa un papel protagónico no filme. A idea inicial dá un xiro, nese momento, bueno, tiveches a sorte de que había moito material do teu tío, pero atopaste con esa relación con túa nai. Eso dá lugar a un filme como moi intimista, xa o ia a ser, pero ias a falar de outra persoa, ahora falas da nai, que é como moito máis profundo. Había certo medo en bucear aí, porque un pode pasarlle factura ao final, espirse non diante dunhas cámaras. Penso que había moito como que eso estaba como inconsciente, eu non era como consciente, nin eu tiña como presente cando empecé a película, nin que ela fora a ocupar un papel tan protagónico, nin que a película explora a relación nai-filla e que é ese o corazón do filme, eu eso non o sabía, era inconsciente, non? E logo, bueno, como se fixo a película, como ten un rexistro que é moi de cine diario, non, de filmar situacións domésticas, que a miña nai, pois o dispositivo de rodaxe desas partes da película é moi pequeno, é a miña cámara, unha equipa de rodaxe moi pequena, e nada máis que estaba eu, pois, ca miña nai e cos meus familiares noutras situacións, non? Entón, eso facía que tampouco non sentir esa presión de isto será unha película que verá todo o mundo, porque nese momento só estaba filmando, logo xa decidiría eu que poñeríamos no filme e que non. Entón, nese sentido, pois, penso que a verdade e a naturalidade que reflexan esas esceas é por iso. Que conclusión fuches sacando unha vez que tes grabado, que tes todo o material e que tes que facer eso, decidir que entra e que non? Claro, por isto que comento, que inicialmente eu miraba moitísimo máis a figura de Antonio, pero despois a película centrouse totalmente na relación nai-filla. Bueno, tamén está Antonio, e todo esa homenaxe a todo ese tecer artesán, pero o principal é esta relación é o que nos tocaba vivir, non? A miña nai Socorro e máis a min. Perdín o fío, non me acordo cal era a pregunta. Que conclusión sacas ti? O sea, que te aportou e como decides ese proceso tan complicado que é seleccionar? Claro, entón, este xiro de guión, xa me acordei, claro, tiven que coser, tecer ese filme moito na montaxe, no proceso de montaxe. Foi longo e foi laborioso, foi moi laborioso. Igual que a Antonio lle tocaba, decidiu el tecer cos fíos, a ti tocouche tecer cas imaxes e cas lembranzas, non? Sí, así foi. Sí, hai cousas que penso en falar, pero non quero tampouco facer spoiler da película. Non vamos a contar demasiado, pero sí que o espectador que se senta a ver Filmei Paxaros voando atopase cun traballo moi íntimo.
moi coidado e moi delicado na súa confección. Sí, aborda, pois eso, o que falábamos, non? Como escenas moi cotiás, non? Da vida familiar, da relación ca miña nai, pero tamén hai moito material de arquivo audiovisual, tanto de pois as grabacións, digamos, domésticas, máis do contexto familiar dos anos 80 e 90, que todo eso o filmaba meu pai, que era como o cineasta da familia, non? Pero tamén hai moito material de arquivo de toda esa labor de Outeiriño, do taller de tecido artesán Outeiriño, que pois Concha Outeiriño, a miña tía, que foi a que continuou con ese taller tras o falecemento de meu tío, pois tiña todo un rexistro do material de toda esa labor que fixeron maravilloso, que tamén está no filme. Tamén filmamos o taller de tecido de Concha Outeiriño en Ourense. Hai tamén todo un rexistro de todo iso e de as paisaxes galegas, da aldea de Ventraces, que aí sí que traballamos cun equipo de produción grande. Entón hai como varios tratamentos, non? Escenarios diferentes. Cal foi o percorrido, unha vez que a gravas, que editas, que está o traballo presentado, cal foi o percorrido, cal está sendo ese percorrido da película? Pois estrenámoslo por primeira vez no Festival La Alternativa de Cine Independente de Barcelona. Aí obtivo unha mención honorífica. Logo estivemos en Cine Europa tamén, no Festival de Cine Europa en Santiago de Compostela. Isto foi en novembro e agora neste momento está estreándose en diversas salas da Galiza de cines comerciais. Pois a verdade é que estamos moi contentas porque a acollida do público é moi boa, é moi bonita. Estamos facendo coloquios tras a proxección e o que se produce neses diálogos, bueno, nos está gustando moito, non? Chegaba hai uns días a nominación xa aos Mestre Mateo, que eso supón é o teu primeiro traballo documental presentado como tal, non? Dentro do que o circuito da industria cinematográfica con coproducción e axudas do cinema, e tamén hai unha precompra da Televisión de Galicia, si, nese ámbito é o primeiro traballo, ainda que eu xa de unha maneira máis autoxestionada en outros circuitos sí que fixen varios proxectos documentais no pasado. E, bueno, polo que respecta á nominación dos Mestre Mateo, pois tamén nos fixo moitísima ilusión estar nomeadas a candidatas a mellor longametraxe documental cunha serie de pezas este ano seleccionadas que son maravillosas. Bueno, pois recibimos esa nova con moita alegría. O cinema galego vive uns anos dourados para moitos, non? Moitísimos creadores e creadoras novos que están traballando e que presentan cada ano proxectos que logo son galardoados fora. Qual é a sensación que se ve desde fora de Galicia? Porque tú traballas desde fora. Pois desde fora de Galicia que hai moitísimo talento. Un pouco a pregunta é, pero que pasa en Galiza, non? Sendo unha comunidade autónoma, bueno, pois que digamos que da periferia da península, non? Donde non hai como unha grande cidade, onde haxa unha industria moi voluminosa, non? De audiovisual e de cinema, pois o talento e as pezas que salen de aquí pois destacan moito dentro do que é o panorama da Península Ibérica. Si é algo que sorprende, sempre preguntan, galega, non? Esa enseguida se asocia con un movimento cinematográfico, con unha serie de autoras e de autores e de películas. Celtia, sei que agora mesmo estás metida inmersa nese proxecto de deixar precisamente voar os filmeipáxaros. Que hai na xenda de Celtia de cara a traballos novos? Pois que se poda falar, aínda non podería. Teño varias ideas na cabeza, estou como empezando a perfilar cousas temas nos que me gustaría traballar, formatos, facendo pequenas investigacións, pero, bueno... Aí o deixamos. Aí o deixamos. Puntos suspensivos e retomarémolo cando cheguen. Sí.
Un placer, Celtia, como sempre, moitísimas grazas. Graciñas. Falar de cultura, de cine, e sobre todo de cinema en feminino e en galego. Gracias por convidarme. A todos vostedes tamén, como sempre, o mesmo. Moitas grazas por estar aí un día máis.